Manifesto en defensa dos servizos públicos e o emprego público. As actuais políticas privatizadoras que restan recursos aos servizos públicos que recibe a cidadanía en favor dos beneficios empresariais duns poucos, xunto co recortes orzamentarios experimentados nos últimos tres anos e o ataque frontal ás empregadas e empregados públicos, debilitaron os servizos públicos poñendo en risco o mantemento e a continuidade dos servizos esenciais que ata agora definiran o estado do benestar, ao tempo que quebran o marco de dereitos democráticos e laborais. A crise está a ser utilizada polos gobernos de Galiza e do Estado español desvergonzadamente como a excusa perfecta para sustraer recursos dos servizos esenciais, justamente cando na situación actual que castiga co paro e a exclusión social a miles de familias galegas, se debe apostar por reforzalos e así garantizar as necesarias coberturas sociais. O obrigado amparo do Estado e do goberno galego é a atención igualitaria e solidaria para toda a cidadanía. Ambos gobernos encontran a maneira de privatizar o público, lanzar a cidadanía aos brazos das empresas especuladoras en servizos sociais, educativos e sanitarios, medios de comunicación e transporte, e arremeter sen contemplacións contra o persoal do sector público, recortando os seus dereitos laborais e sindicais, destruindo emprego e intentando socavar a confianza da cidadanía con campañas mediáticas e políticas destinadas a desacreditar a súa imaxe. Estes gobernos, coñecedores de que a estrutura laboral do sector público e os dereitos conquistados ao longo dos anos polo seu persoal constituen un punto de referencia para traballadores e traballadoras doutros sectores laborais, pretenden pasar no rolo a toda máquina para chandar o terreo a todos os intereses empresarais que veñen detrás. As empregadas e empregados públicos traballamos para que se garantan dereitos de cidadáns e cidadás e por eles temos que loitar. Por eles e pola nosa dignidade, sobre nós e sobre a nosa profesionalidade e o noso traballo desenvolvese o estado do benestar, a xustiza social, os dereitos e avances democráticos e os servizos que recibe a cidadanía. Nós somos os que prestamos os servizos públicos, os que estamos a atender nos hospitais, os que conseguimos que os enfermos se sintan seguros, os que garantimos a seguridade e os dereitos individuais e colectivos, o transporte, a comunicación, os que facemos que a educación e a formación gratuita das novas xeracións sea posible, os que facemos posible que os servizos públicos e sociais cheguen ao conxunto da cidadanía, á marxe da clase social ou dos recursos económicos que dispoñen, os que facemos posible o dereito á xustiza. E por eso, por todo eso, temos que loitar. Os traballadores e traballadoras do sector público somos profesionais e, a pesar deso, soportamos o peso da mala xestión dos recursos públicos e a cobardía dos gobernos en responsabilizar o persoal das súas propias incompetencias. Para as empregadas e empregados públicos sempre houve política de recortes. Sempre. O 45% do noso salario nos últimos 15 anos e restaron os dereitos laborais e sociais. A parte das conxelacións salariais e devolución dos nosos salarios, no ano 2010 tivemos unha baixa salarial media dun 5%, acadando nos grupos superiores ata o 10%, e este ano 2012 dun 7,1%. Supresión de días libres de libre disposición, penalización económica por enfermidade, etc. Con este etc. daba para 5 folios, pero non é plan tampouco. A repercusión desa política de recortes indiscriminada que veñen realizando os gobernos central e galego ten, ademais, unha enorme incidencia nas administracións locais, as máis próximas á poboación, que foron vendo como se minguan os dereitos dos seus traballadores e traballadoras e os recursos que se necesitan para a prestación dos servicios sociais. E a pesar deso, damos cada día a pel para servir os cidadáns e cidadás. Desde sempre, nese contexto socioeconómico global, fomos as empregadas e empregados públicos, como persoal e como persoas usuarias, os que soportamos cos nosos dereitos, os nosos salarios e ata a nosa propia imaxe, os disparates, os privilexios
e aos dispendios dos que están e estiveron na administración de xeito conxuntural. A reivindicación polo mantemento dos servizos públicos de calidade e universais, a simplificación e racionalización do sistema público de seguridade, non é só dos empregados e empregadas públicos, debe ser un berro único en defensa dos dereitos básicos e dos que os defendemos cada día desde o noso posto de traballo no sector público. É a hora de pasar da indignación á rebeldía cidadá. É a hora da loita unitaria, na rúa e nos centros de traballo, cómodo con cómodo, estudantes e persoas desempregadas, autónomas, pensionistas, e traballadores e traballadoras dos distintos sectores de actividade, movimentos sociais e conxunto da cidadanía, os que estén na casa sentados no sofá, que apoien tamén a home. Eso me tiño eu, O conxunto da cidadanía que quere e merece unha alternativa diferente, que ten dereito a uns servizos públicos dignos que nos fagan sentir que, á marxe da situación económica que gocemos cada un de nós, seguimos sendo cidadáns e cidadás de primeira. Porque estes gobernos se senten impunes cando actúan como actúan, non podemos permitir que se saian coa súa, nin que utilicen a lei para impoñer os seus intereses, non. Debemos expresar o noso rexeitamento con contundencia, porque de non o facer, sentiránse legitimados para continuar gobernando de costas aos nosos dereitos como empregadas e empregados públicos, e como cidadáns e cidadás, ás costas do noso pobo e contra os seus intereses. Amigos e amigas, conscientes dos dereitos da cidadanía e comprometidos cos traballadores e traballadoras do sector público, asinámonos o presente manifesto e convocámonos empregados e empregadas públicas de Galicia e ao resto da poboación a defender os servizos públicos. Asinan este manifesto CIGA, CCOO, como diría Urdaci, UGT, CSIF, CES, Omega, SATSE, USAE, AMPE, USO, USTG, CGT, STAF, SIAT, ACAIP, CEP, dadme un golpiño, SUP, UFP, AVC e Unión GC. A pesar de Feijóo e de Rajoy, bons días a todos e grazas por vir.